quedan, queridos amigos e amigos da Senda do Moucho, esas 6 etapas xa percorridas do Sendeiro das Greas. Estamos agora preparando aquí a 7ª etapa do Sendeiro das Greas, que iniciaremos dende o Faro de Budiño ata o Castelo de Cans, nunha ruta, un percorrido circular de 13 kilómetros aproximadamente, en o que percorreremos toda esta zona do Val da Louriña, en Budiño, delimitando tamén co concello de Salvaterra. Aquí estamos, agora, baixo ese bastión granítico chamado Faro Budiño, dende onde iniciaremos este percorrido do próximo domingo 10 de marzo. Casendo do Moucho, habémolo de pasar moi ben e habemos de estar moi orgullosos de guiarvos e interpretado para todos vos. Nos imos seguir camiño. Hasta logo. Pois aquí estamos, xa nun alto, onde podemos divisar a parte traseira do Galiñeiro, a parte que mira máis o sureste, aí temos a Lomba da Zorra, a parte superior de Arruídos, a coñecida como a Botella, onde está o punto xeodésico, e logo todo o que é o sendeiro ata chegar ao Monte Aloia, o primeiro parque natural de Galicia que xa percorremos noutra etapa, na 6ª etapa do Sendeiro das Greas. Agora estamos a mediar o que é a 7ª etapa, como xa digo, con unhas vistas estupendas e onde a vegetación atlántica e o bosque mixto de piñeiros mistúrase xa con unha chea de árbores de ámbito mediterránea, como son estos érbedos que temos aquí, ou tamén chamados madroños. Bueno, ¿y tú qué opinas? ¿Vamos a la derecha? ¿Vamos a la izquierda? ¿O qué? Pois xa estamos, achegándonos ás portas do Castelo de Mirabel. Así lle chamaban no século XV, por lo menos polos escritos que sabemos que existen, e que hoxe en día se lle coñece como Castelo de Cans. Cans, o pobo onde se fai o famoso festival de cine de aquí de Galicia. Aquí estamos, adentrándonos nas portas do Castelo Invisible.
desta sétima etapa do Sendeiro das Greas, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho. Un percorrido que dende a primeira etapa ata a sétima, foi todo levando por un montón de atalayas sobre grandes macizos graníticos, como non a Serra da Groba, como non, despois aí temos o Galiñeiro, que tiña unha fortificación no seu cumio e tamén un castro da época da Idade do Ferro. Aí temos o Aloia, que tamén en épocas medievais tivo a súa grande fortaleza. Aí temos o Faro Budiño, un lugar que foi fortaleza tamén, e se sabe moi ben que dende a época romana e despois na árabe. E como non, aquí rematamos no que coñecemos como Monte Pianista ou Monte Beethoven, pero que realmente se trata do ben chamado Castelo de Cans, o Castelo de Mirabel, un castelo que foi derruído xa alá polo século XV e que habemos de ver con todos vos e con todo detalle o próximo domingo 10 de marzo. Vide con nos, que a Senda do Moucho agardamos por vos, non vos va a deixar indiferente esta sétima etapa, prométolo. Vémonos.